Zona Aberta teno claro, ou renovarse ou morrer. Os comerciantes vilagarciáns traballan xa na súa seguinte campaña, a do Día do Pai. Entenden que é o momento de lanzar novas propostas co obxectivo de conectar mellor coa súa clientela. Pero o 19 de marzo están a traballar xa nunha iniciativa que xira en torno a nenos e mozos. Un xeito diferente, avanza a súa presidenta, de atraer novos públicos ao pequeno comercio. Nos estamos dando conta que quizás as campañas que se estaban facendo ata ahora, estaban un pouco entrando nunha rutina que non estaban funcionando como nos gustaba. Entón, estamos dándolle unha volta a todo tipo de campaña que estamos facendo e, vamos a presentar unha campaña diferente ahora nas próximos días para este día tan especial, que ademais, como é día festivo, nos coincide moi ben. Sempre cando é festivo, nos funciona un pouco mellor que cando non o é, evidentemente. A renovada campaña do Día do Pai chega despois da de San Valentín, na que o colectivo vilagarcián apostou por visibilizar a diversidade afectiva. Na novidosa proposta incluíuse tamén un concurso de fotografías en colaboración co IES Castrolobre, unha actividade que serviu tamén para conectar coa xente moza. Foi unha campaña que funcionou sobre todo entre a xente xoven, precisamente por eso, porque a colaboración que fixemos co Castrolobre e co Concello implicou a xuventude, que é importante neste caso ahora mismo. Outra campaña das rebaixas non está a funcionar tan ben como de costume. Dende o colectivo de comerciantes vilagarcián entenden que detrás desta situación está a actual regulación e as vendas a través da internet. A campaña está sendo un pouco máis lenta que outros anos. Estáse notando o que estamos comentando dende fai moito tempo, a problemática que temos cas vendas por internet, as rebaixas generalizadas, e de feito estamos decatándonos que as rebaixas realmente se están morrendo pouco a pouco. É unha temporada que non está funcionando como funcionaba antes, porque sí que hai promocións durante o resto do ano, entón a xente non espera precisamente a este período para mercar, sino que xa merca durante todo o resto do ano. Dende Zona Aberta piden á Xunta que escoiten as súas demandas e que volva o modelo anterior, onde as tempadas de rebaixas estaban definidas por lei.